Vale. Sí, bueno. Moi bons días a todos e a todas. Moitísimas grazas por acompañarnos esta mañán. Hoxe, 28 de abril, son un mes das eleccións municipais e afrontámola cunha cifra que só pode presumir o Partido Popular, que é 313. 313 candidatos e candidatas, 313 equipos de traballo, 313 formas de decir que sí a unha xestión de solvencia, de estabilidade e de sentidiño, non? Fronte a un partido socialista que goberna en España, pero que non é capaz de conquerir candidatos para todos os concellos de Galicia, e frente a un BNG cuxo sectarismo tampouco é do agrado dos galegos e das galegas. O Partido Popular ofrece un proxecto nos 313 concellos porque cando decimos Galicia entre todos, son todos. Ben, sobre a reunión que temos hoxe na sede, creo que non podo estar mellor acompañada que con unha representación dos nosos representantes nas Cortes Xerais, onde temos 13 senadores e senadoras e 10 deputados e deputadas, que están enfrentándose aos últimos meses do seu mandato antes das eleccións xerais a finales de ano, non? Son 13 senadores e senadoras, de deputados e deputadas que, como demostran, cada día defenden a Galicia e aos galegos por enriba de todo. Na actualidade falamos de defensa porque é o que nos toca frente aos ataques do Goberno de España e do Partido Socialista sempre a Galicia. Ataques frontais do Goberno de Sánchez que se dedica a facer oposición ao presidente Feijóo a través de Galicia. Demostraron os seus ministros cada vez que visitaron a nosa comunidade e seguro que o propio Sánchez, esta tarde que ven a Coruña, fará o mesmo que fai sempre, non? Vir a Galicia a insultar a Feijóo. Por iso, aos representantes nas Cortes Xerais e tamén aos que estamos no Parlamento de Galicia, non nos queda outra que defender a nosa terra, non nos queda outra que defender a Galicia, con propostas frente a críticas e con proxectos frente a insultos. O presidente do Goberno de España podería vir esta tarde á Coruña a dar certezas sobre todos os compromisos incumpridos con Galicia. Pero estamos convencidos de que virá cargado de propaganda, de cifras, de fume, pero cero medidas reais. Ese Pedro Sánchez é o mesmo que nos cartéis electorais estará detrás de todos e cada un dos candidatos do Partido Socialista nas eleccións municipais. O próximo 28 de maio votar ao Partido Socialista da Coruña, de Ferrol, de Santiago e de Vigo e votar ao Partido Socialista de Sánchez e votar ao Partido Socialista da Moncloa, porque Pedro Sánchez é o principal interesado nos votos do Partido Socialista a estes candidatos. Por tanto, votar ao PSOE será votar a falta de compromiso de Sánchez con Galicia. Nin siquiera os seus soldados galegos, nin os antigos, nin os renacidos son capaces de arrincarlle un compromiso, porque os delegados, os alcaldes e os ministros, sempre que teñen que elixir entre Sánchez e Galicia, elixen sempre a Sánchez. Sánchez prefire un voto antes que cumprir calquera compromiso. Prefire un voto antes de que cheguen os trens de alta velocidade, os trens Abrils, a toda Galicia. Prefiren un voto antes que impulsar todos e cada un dos proxectos estratégicos de fondos europeos Next Generation e prefire un voto antes que atender as medidas propostas para paliar a falta de médicos. Prefire un voto antes de transferir a AP9 e a xestión do noso litoral e prefire un voto antes que impulsar o corredor atlántico. Sánchez prefire un voto antes que facer algo bo para os galegos e as galegas.
E, mentras tanto, pois os deputados, deputadas e senadores e senadoras do Partido Popular pois siguen defendendo Galicia, sempre levando a iniciativa, propoñendo medidas, impulsando preguntas cada día ao Goberno de por que non avanzan os compromisos coa nosa comunidade. Un gran traballo que están facendo e que eu os felicito públicamente porque é un traballo inxente, cada un pregunta, presenta iniciativas sobre temas estratégicos sobre o territorio e tanto o noso compañeiro deputado e coordinador interparlamentario Moisés Rodríguez como a min non podemos estar máis orgullosos deles e sentir moi agradecidos por todo o traballo que están facendo. Ben, pola miña banda máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Ben. Sí, eu quería preguntarle, señora Prado, polo caso do presidente da Deputación de Ourense, a señora Cuca Gamarra dicía que o partido non pode amparar ese tipo de conductas e choca un pouco coa tibieza amosada dende o PCDG. Non sei se iban a tomar algún tipo de medidas internas co señor Baltar. Bueno, como xa temos dito, pois os feitos acontecidos constitúen unha conducta inadecuada e, por suposto, un erro. Un erro polo que o señor Baltar xa ten pedido disculpas, algo moi importante e absolutamente inexcusable tamén, vindo dun cargo público, e nós, desde logo, pois o que imos facer é seguir a evolución do procedimento. Non imos presurgar absolutamente nada. Insisto, nós non imos presulgar nada, non? Imos a esperar a evolución do procedimento. El pediu disculpas, creo que era o que tiña que hacer, é moi importante, insisto, como representante público é unha actuación absolutamente inadecuada e, nese sentido, pois nós imos esperar como evoluciona o procedimento. O que temos coñecemento ata agora é que hai unhas actuacións da Garda Civil e, a partir de aí, pois imos esperar a ver como vai evolucionando. En todo caso, cree que lle podería este feito pode prexudicar o partido de cara ás eleccións de dentro dun mes? Bueno, como calquer outra conducta inadecuada, pois pode suceder calquera cousa, pero nós, bueno, pois intentaremos seguir expoñendo o noso proxecto, que é un proxecto de rigor, de solvencia e de sentidiño, como decía agora, explicarlle aos cidadáns que nós temos un proxecto alternativa onde non gobernamos. Bueno, pois dende a Xunta de Galicia estamos demostrando cada día pois a seriedade e o rigor con que se goberna e con que levamos adiante pois as medidas para resolver os problemas da cidadanía, que en realidade é para o que nos elixe a xente, non para resolver os seus problemas. E a parte da vertente xudicial, non cree que ainda quedan moitas dúbidas sobre por que conducía o coche oficial, a onde se dirixía, que a xenda tiña en Madrid, non debería dar máis explicacións? Insisto, as explicacións xa foron dadas por el e nós imos a esperar a ver como evoluciona isto, non? En todo caso, o BNG vai pedir a reprobación de Manuel Baltar no Parlamento de Galicia. Bueno, pois estaremos atentos a ese debate e no momento que se produzca, pois nos manifestaremos. Ben, moitísimas grazas.